non fe falta estar na costa para poder gozar dos xogos acuáticos. Desde este sábado e ata principios de setembro, 12 concellos do interior da provincia de Lugo contarán con xornadas deportivas fluviais gratuitas grazas ao Plan Estratégico de Turismo da Deputación. No ámbito deportivo, nas zonas de interior, o millor había unha, unha certa escasez deste tipo de actividades. Entón, co objetivo de fixar esa poboación tamén flotante que hai no verán na, na zona o millor máis de interior, pois decidimos potenciar este tipo de actividades fluviais que combinan os aspectos lúdicos, deportivos e de lecer Eh, bueno, pues con a finalidade clara de de, de de que a xente se quede aquí, que poda disfrutar da beleza destos concellos. As xornadas comezarán este sábado en Navia para continuar en Vilalba, Negueira de Muñiz, Rivas de Sil ou Chantada. A Guitiriz, a área recreativa de Parga onde se presentou a programación, chegará a finais de mes. Que vai ser o 26 de agosto, un sábado que se celebra aquí na Carballeira, o día da familia eh, dos alumnos que están, dos rapaces e rapazas que están no pai. Cada sesión terá unha duración dunhas 4 horas e inclúe atraccións hinchables, tobogáns, balancíns, pulpos, rocódromos acuáticos, pistas de obstáculos, kayaks, waterballs, animacións musicais ou xogos populares. Todo elo supervisado por monitores especializados. Pero aquí no. Outra plataforma. Está... Claro,